O peche de ximnasios e piscinas pode ser un incordio para aqueles que queren estar en forma, pero un auténtico calvario para os que precisan do deporte para a rehabilitación de distintas enfermidades. En Vilagarcía, un grupo de afectados reclama a inmediata reapertura das instalacións municipais. Explican que acoden a nadar a diario seguindo recomendacións médicas para tratar doenzas como a esclerose, artrite, Parkinson ou mesmo minusvalías. A través dun comunicado aseguran que precisan deste tipo de actividade física como ferramenta para a rehabilitación e mantemento da súa saúde física e mental, porque din, agora máis que nunca, a natación sérvelles para regular as emocións, en especial a ansiedade e o estrés. Indican tamén que a medicina sempre recomendou a natación como ferramenta para mellorar diversas patoloxías, porque os exercicios dentro da auga permiten mellorar a capacidade motriz, a sensibilidade, a motivación e a actitude dos doentes ante a súa enfermidade. Os usuarios aportan ademais informes de distintos expertos nos que se apunta a que a probabilidade de contagio en augas de praias ou piscinas é moi escasa. Un argumento que tamén coincidiría co exposto nun informe do Ministerio de Sanidade de maio do ano pasado. Nel indícase que o correcto funcionamento e desinfección das instalacións debería inactivar a propagación do coronavirus. Os afectados acaban de iniciar unha recollida de sinaturas en papel e outra virtual a través de change.org, exixindo á Xunta e ao Concello que garantan a reapertura das instalacións a partir do 17 deste mes. Din que non poden deixar pasar máis tempo sen facer exercicio polo ben da súa saúde.